Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Ola, que tal? Como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro. Como sempre, analizaremos en tertulia os temas que compoñen a actualidade da xornada, e hoxe son moitos, dende a presentación en sociedade do banco herdeiro de Nova Galicia Banco, que se vai chamar Abanca, ata outras cuestións como o aforamento exprés do rei Juan Carlos, o recurso contra a imputación da infanta Cristina, as revelacións e reaccións aos papéis da operación Pokémon, en fin, hai unha morea de cuestións que comentar. Será na segunda parte do programa. O primeiro que nos toca agora é recibir a Luís Caramés, catedrático de Facenda Pública da Universidade de Santiago. Que tal, Luís? Hola. Benvido. Hoxe a outro formato, hoxe pregunta-resposta. Mira, temos moitas cuestións as que falar contigo. Está, por suposto, o tema da reforma fiscal. Queremos que nos aclares dúbidas e que nos deas un pouco a túa impresión sobre esa reforma, pero se che parece, empezando polo tema do día, pois quixera comezar falando de Abanca, non? Ese novo banco herdeiro que nace de Nova Galicia Banco. Dísenos que empeza con boas perspectivas de futuro. Ti concordas niso, despois de todo esa travesía do deserto e de todo o ocorrido? Bueno, realmente, en primeiro lugar, alégrome de saber o nome, porque para mí é unha primicia. Gardouse en segredo, sí, case, non? A banca todo xunto, non? A banca todo xunto, que che parece? Chama a atención porque parece que é a banca. Sí, creo que é un pouco a idea, non? Sí, que é a banca. Sí. É a banca que ten que ser. A banca de sempre, non? A banca de sempre. Creo que está ben, isto seguro que estudiaron moi ben. Isto está segurísimo, isto non foi improvisado. Non foi improvisado. Pero hai algunha crítica tamén, o nome? Ten que haber, é máis neste país. Bueno, eu creo que despois de todos os avatares e vicisitudes que ocurriron no sistema financiero español e nas caixas en particular, pois se lembramos que a fidelidade dos clientes da clientela de Abanca, antes Nova Galicia Banco, está a prova de crise, pois realmente eu creo que ten un futuro interesante, que coa boa xestión que seguro que vai ter, pois será un banco radicado no país, que, polo tanto, é algo bo para o país, porque será xente que entende o país, que escoita a xente do país. Iso é o que eu desexo, non? Xa desde o tempo en que Xosé María Castellano fixo unha magnífica laboura nesa transición. Todo o mundo concorda niso, non? Destacar ese labor de Castellano. Eu, dende logo, sí. Vais, o coñezo moito, a estes novos nos coñezo, pero supoño que o farán moi ben, que teñen xa unha experiencia, un ben do Echeverría, xa ten unha experiencia en xestión bancaria, por lo tanto, eu creo que ten un moi bo futuro por diante. Bueno, o que se lle pide a este novo banco, a banca, para que nos vayamos familiarizando co nome, é que abra dunha vez a Villa do Crédito, que se implica que as familias, que as empresas galegas, e o que dixo Juan Carlos Escoteto, gran patrón de Banesco, que é vicepresidente no Consello de Administración de Abanca, é que esa é a intención, non? Que é a intención de facelo, non? E é algo que realmente é moi necesario, non? Non se acaba de abrir aínda esa Villa do Crédito. Eu, dende logo, que ficaría moi sorprendido se alguén que chega aquí á fronte dun banco que foi caixa, que foron caixas con tanta tradición en Galicia, dixera o contrario. Por lo tanto, é unha posición lóxica a súa, non? Se ademais a súa casa, agora que xa saiu o FROP e que Bruxelas xa dou ok, pois está para coller velocidade de cruceiro, pois eu creo que, efectivamente, hai que creer ao señor Escotet, e iso é o que fai falta. Outra cousa é que haxa proxectos que realmente, que haxa empresarios que estean dispostos a asumir os riscos e, por lo tanto, a pedir esa financiación. Ese financiamento que debería de chegar para todos aqueles proxectos que sexan viables
que teñan que ver sobre todo co tecido empresarial e comercial da comunidade autónoma. É moi necesario, repito, se trata dunha institución que debe entender moi ben a idiosincrasia do país e, polo tanto, tamén os emprendedores e as emprendedoras deste país. Nese senso, é verdade que unha cousa é decir que se vai abrir a Villa do Crédito e outra cousa é facelo, porque xa estamos escoitando isto desde fai demasiado tempo, non? Pero eu estou seguro de que ten que marcar tamén unha certa diferencia no mercado tan concurrencial, tan competitivo que existe, non? E que se noten algo precisamente que é un banco daqui. Despois de todo o que pasou, coa fusión das caixas, co que veu despois, ca poxa despois que finalmente na que se impuxo Banesco, co OK agora xa de Bruxelas, foi a mellor solución a que tivo este proceso dentro do escenario tan complicado que había? Saiu todo da mellor maneira posible? Parece que é unha solución axeitada, viável, e os feitos están o demostrando, non? O que non sabemos é se algunha outra alternativa podería ter sido tamén viável, pero as autoridades regulatorias pois non o consideraron así. Por lo tanto, eso xa é un contrafactual que non imos a revolver. Neste momento eu creo que está todo xa orientado a que funcione como un banco normal neste país. Bueno, que ti salientabas antes tamén é que precisamente a fidelidade dos galegos, non? Malia todo o acontecido e despois mesmo de capítulos tan lamentables como as preferentes, mantivo a xente a fidelidade con Nova Galicia, non? Deixou ali os seus cartos, e isto é algo, bueno, chama atención, non sei se noutros sitios que non fora Galicia, pois sería tan doado que pasara, non? Ou pasaría nesta mesma medida, non? Isto é algo noso, non? Parece que temos un rasgo diferencial aí bastante acusado, non? É verdade que coas caixas en xeral en toda España había uns niveis de fidelidade maior que coa banca, non? Porque se valoraba de forma consciente ou inconsciente o papel, o rol que desempeñaban no ámbito social, non? Logo as cousas se viron que non eran tan bonitas, non? Pero isto leva a xente racionalmente a apoiar que en igualdade de condicións pois os seus aforros estuveran nunha institución que facía outras cousas que eran boas para a comunidade, non? Eu creo que en Galicia isto collou fondo, a pesar de todas as vicisitudes polas que se pasou, iso sigue sendo así. E logo tamén é unha banca moi de proximidade, moi capilarizada no territorio, e, polo tanto, o director ou directora das sucursais convertirse un pouco tamén como boticario e o médico e o maestro, e o mellor o comandante de posto da Guardia Civil, non? Están todo moi próximo, a veces con grandes desengaños, pero en xeral funcionando ben. Bueno, pois estaremos moi atentos a eses primeiros pasos de a banca, o banco herdeiro, como decíamos, de Nova Galicia Banco. Temos que falar, Luís, da reforma fiscal, que é complicada de entender para moitos cidadáns que, como a min, pois non sabemos moito de todo isto, non? Di o ministro Montoro que é a reforma que España necesita neste momento, que vai dinamizar a economía e que pois vai compensar os sacrificios que temos feito os cidadáns. Bueno, ele explicou así porque el, pois, ao fin e ao cabo, é político, non? Ti, como ves esa reforma fiscal? Eu tamén diría, como dixen antes, imaginémonos un escenario onde o ministro de Facenda dixera que esta era a reforma fiscal que non precisa este país. En primeiro lugar, hai que enfriar un pouco os entusiasmos do ministro Montoro respecto a falar da reforma fiscal, non? Porque probablemente porque se agardaba outra cousa. Primeiro se nomea unha comisión de expertos, logo a comisión de expertos di unha cousa, pero bueno, tampouco é que lle fixeran moito caso, algún sí, e logo, pois, ao final, a cousa vaise reducir a unha variación de tipos, algunha variación nas deduccións. O sea, queda descafeinada. Variación de tramos, hai que chama isto juego de tramos, en vez de xogo de tronos, non? Pero, por exemplo, por poñer un dado que me parece a min que é moi importante, que non se fixo nada ao respecto, como o imposto sobre a renta das persoas físicas teñen moito que ver as comunidades autónomas neste tributo,
neste campo ainda non se fixo nada respecto ás comunidades autónomas, nin tampouco se fixo a reforma de financiación das comunidades autónomas, por lo tanto, aí hai unha eiva que era mellor que estuvese coberta. Dito isto, eu tamén quixera facer algunha contribución á comprensión. É dicir, que este goberno chegou nun momento en donde todo era moi difícil, se atoparon con unha situación moi complexa, e, polo tanto, eu comprendo as dificultades do goberno. Ahora, deso a decir que esta é a gran reforma fiscal, vai moito a distancia, non? Retoque fiscal, entón, máis ben. Un retoque, sí, un retoque, non? Depende tamén de quen falemos, porque, evidentemente, pois, elimina prácticamente a exención de dividendos, rebaixa as deduccións por aluguer, de repente lle parece ao goberno que unha persoa que gane 60.000 euros no 2016 vai a tributar como se ganara 500.000, pois que estas cousas son suaves. Claro, cando isto beneficia as clases medias, claro, como coa crise as clases medias se as definimos de unha maneira diferente, as clases medias resulta que foron para baixo, e hoxe o salario medio da clase media, valga a redundancia, é moito máis baixo, pois, en certa medida, é así, pero non hai que pensar, non debemos de esquecer que este imposto, o 82%, o 82 ou 85% da base imponible procede da renda do traballo. Temos un sistema fiscal baseado fundamentalmente nun imposto sobre as nóminas. O alivio é relativo, isto de xogo de tramos non é banal, porque a veces dicen, non é que baixa tanto o tipo, pero depende logo como no marxinal ti te sitúes nos tramos, porque o mellor en vez de pagar menos vais a pagar máis, non? É verdade que hai algún alivio para pois autónomos e algunhas outras cousas, pero en xeral pois eu creo que é un pouco parto dos montes. Bueno, a oposición e os sindicatos o que din é que beneficia claramente as rendas altas. Bueno, e dá a sensación de que o goberno tira a toalla, pois iso de conseguir que a xente que máis ten pois pague un pouco de maneira máis xusta, non? Bueno, eu creo que efectivamente as rendas inferiores a 50.000 euros e que teñen cargas familiares salen favorecidas, non? Mentras que se grava a indemnización por despido, por despedimento, por exemplo, non? E iso que che parece esa medida? Vamos a ver, hai países onde isto se fai así, outros onde non se fai, pero eu creo que neste momento pois o que dá a impresión é que como en algúns casos se rebaixan os tipos, pois hai que sacar de debaixo das pedras e, polo tanto, ao final, pois se produce sempre hai unha certa loita entre a equidade e a necesidade de suficiencia que ten o Estado de recaudar. Pode haber, entón, algo de afán recaudatorio nesa medida de que tributen as indemnizacións por despedimento? Sempre se mestura coa xustiza, non? Pero eu creo que fundamentalmente é unha necesidade de recaudar, non? Bueno, falaba eu das críticas que se lle fan a esta reforma fiscal e tamén se nos di partidos da oposición e sindicatos que, como ti dicías, bueno, un pouco cada un cumpre o seu papel, non sigue o seu guión, dinos que é unha reforma electoralista, non vais a empezar a aplicar en ano electoral. Tamén é certo que facía falta, non pedíase a berros unha reforma fiscal, seguramente moito máis ambiciosa e noutra liña. Sí, vamos a ver, como temos uns ciclos electorais tan cortos e que se superpoñen moitas veces ou que están uns detrás dos outros, é moi difícil facer calquera cousa que non coincida con algunha elección. Por lo tanto, pois, bueno, podemos ser mal pensados, acreditar que efectivamente esta reforma en algúns aspectos que parecen máis suaves, pois se vai a poñer en marcha xustamente antes dunhas eleccións, pero sería moi difícil que non coincidira con algunha elección. Por lo tanto, eu a eso non lle dou moita importancia, porque ademais falta que me digan que partido político nesa situación non fai o mesmo. Seguro. E fai ben ao goberno en non subir o IBE, a pesar das recomendacións que se fan de Bruxelas? Aí temos unha gran controversia. Eu sempre fui un partidario de aliviar máis as rendas do traballo, e non estar tan preocupados polo imposto do valor engadido,
pero xa é un lugar común que provoca inflación, de que, bueno, pero nunha situación en que a demanda é feble, pois o propio empresario tamén pode comer parte do imposto, é dicir, que se vaya trasladando para atrás e que non traslade todo o imposto cara adiante, eso tamén o cara a frente, eso pode facer, non ten por que ser automático moitas veces, non? Entón, eu aí estou máis perto da Comisión Europea, pero sei que é unha postura completamente impopular, me gustará poder ver, se Deus o quere, que vai a facer o goberno despois das eleccións. Claro, efectivamente, non? Porque Bruselas alerta do difícil que vai ser cumprir o déficit. Hai un problema, con esta reforma fiscal hai un problema. E é que nós temos uns miles de millóns importantes, en cantidade, vamos dizer que son 30.000 ou por aí, que temos que axustar. Entón, o goberno aposta porque con esta reforma o alicerce do crecimento que se está producindo vai a ser capaz de recaudar o suficiente para poder facer fronte ás exigencias de Bruxelas. Pero é moito esperar, non? Claro, se eso non fose así, pois inmediatamente había que endebedarse outra vez e os mercados podían poñerse outra vez nerviosos, non? Entón, ese é o risco que está asumindo o goberno fronte ao que lle di Europa. É certo que hoxe o goberno tamén sabe que os cidadáns de Europa lles dá un pouco de decir, bueno, Europa que se cale, tal e cual, non? Pero eu estou bastante con Europa, no senso de que me parece que fiar moito a recuperación, esa recaudación que fai falta para cubrir ese déficit. O gallá, eu desexo que acerte Montoro. O desexo, sinceramente. Teño as miñas dúbidas e o gallá a realidade pois me desdiga. Bueno, pois xa iremos vendo como vai a cousa. Bueno, outra cuestión da que se fala é que dá a sensación de que non se dan pasos decididos para loitar contra a fraude fiscal, non? Temos en España tipos nominais teóricamente altos, pero logo recadamos pouco, non? Por debaixo da media da OCDE. Poderíase facer máis, entendo, para loitar contra a fraude, non? Non hai quen lle colla ese touro. Con isto da fraude, pois hai elementos indiciarios, hai elementos que se poden comparar por niveis de renda entre países, etc. Polo miúdo non se pode saber porque precisamente é o fraude, non? É verdade que temos uns niveis de fraude presuntamente moi elevados e que se non foran así podíase aliviar a presión fiscal sobre os que pagamos, non? Se nos fiamos dos servidores públicos da Facenda Pública, tanto o Corpo de Inspectores Superiores de Finanzas como os desta asociación tan activa que son os de Gesta, que son os técnicos medios, pois se podería facer moito máis se houbera vontade política. A mí pareceme que vontade política debe haber. Eu non creo que ningún ministro de Facenda non queira loitar contra o déficit. Outra cousa é contra a fraude. Contra a fraude. Son as circunstancias obxectivas da economía de hoxe en día. A liberdade de movimentos de capital fai que sexa relativamente fácil ou menos difícil colocar cartos fora de España sin coñecemento do goberno e que isto pois non pode ser perseguido se os países non se poñen de acordo para acabar cos paraísos fiscais. Xa non digamos os paraísos fiscais máis alá de Europa, senón os que aínda existen en Europa. Non deixa de ser un certo comportamento hipócrita que a Unión Europea permita que existan estos paraísos fiscais ou países de moi baixa tributación cando está exixindo aos países que loitan contra o fraude, non? Totalmente. Por lo tanto, aí hai unha certa incoherencia, unha certa paradoxa. Nesta reforma aumentan, e ti o comentabas antes, as exencións familiares, non? Parece que o goberno quere mostrar unha certa sensibilidade, non? Que a xente que ten fillos, as familias numerosas, a xente que ten maiores e discapacitados ao seu cargo. O que pasa é que despois de tantos recortes, pois o mellor non chega nin a ir o servido polo comido. Bueno, eu creo que neso, podo dicir que é sensible o goberno, non? Pero claro, sabe tamén que tanto polo desemprego como por axustes que tiveron que facerse no gasto público, pois estas familias sufriron. Por lo tanto, que menos
que facer cousas así. Eu creo que é completamente lógico. E non van tempo entrar en todas as medidas, pero entre as que un pouco foron saindo e algunha que queda, pois a do aluguer, tamén baixa tramitación para os autónomos e algunhas outras, ti salientarías algunha que che parezca especialmente atractiva ou algunha que botes en falta? Home, eu, como creo que todos os españoles teríamos un goberno, todos os españoles, eu tamén tería unha reforma, o mellor, para facer, non? Eu, o que voto en falta fundamentalmente é que a reforma non fose máis completa, é dicir, unha reforma con unha filosofía máis coherente no seu conxunto e que non quedase un pouco non se quedase un pouco coa impresión de que o que se fai realmente é un lavado de cara buscando fundamentalmente a recaudación. Hai unha cousa, por exemplo, que hai, digamos, que grupos sociais que lle parece que eso non é positivo, pero no caso do imposto de sociedade, das rendas sociales, pois eu creo que se acaba con unha certa hipocresía no senso de que tiñamos uns tipos nominais altos e os tipos efectivos pois eran moi baixos, non? E agora se trata de aproximar o tipo nominal ao tipo efectivo e tamén para as pequenas e medianas empresas pois pode ser positivo, non? Bueno, aí se acerta, entón. Tamén, por exemplo, cos deportistas estos Sí, bueno, isto tamén facía falta, non? Ainda que se xa só por quedar ben diante da sociedade, non? Pois, Porque era algo moi recupera en cuestionado, certa medida a lei Beckham, e así como para outros traballadores que poden vir de fora, non, pero para os deportistas sí, porque era moi escandaloso, non? Despois tamén hai unha tímida reforma, unha tímida consideración do cine e do teatro, que por suposto o sector considera insuficiente, pero non hai ningún sector que considere suficiente nunca o tratamento que se lles dé. E logo tamén hai a publicación da lista de morosos, que según parece xa está confeccionada. Hai que ter conta, porque con isto da informática, a actualización ou non actualización, como nos vemos, en calquer momento podemos aparecer na lista de morosos por máis conciencia fiscal que teñamos, non? Pois eso. Como dicías, as comunidades autónomas teñen competencia sobre o 50% do imposto sobre a renda. Que habería que facer aí? Por exemplo, no caso de Galicia, hai marxe para unha rebaixa? Ti que posición vamos a ver, eu no que debe ser o comportamento das comunidades autónomas? Sempre mantiven que as comunidades autónomas tiñan que aumentar o seu grau de corresponsabilidade fiscal. É dicir, que este conto de que nós gastamos e logo os nosos cidadáns non exiximos o sacrificio de pagar os impostos e toda a culpa de Madrid, pois eu creo que ese é un conto que está moi gastado. E nese camiño para reducir ese conto, pois se fixeron cousas. Se fixeron cousas para que as comunidades autónomas tiveran que asumir diante dos seus cidadáns ese custo que supón financiar os seus programas, non? Ainda é unha cousa relativamente tímida, eu aí non lle teño medo á corresponsabilidade fiscal, porque non hai que esquecer que as comunidades autónomas teñen ao seu cargo liñas de gasto do Estado de Bienestar fundamentadas como a educación, como é a sanidade, como son moitos servicios sociais, eso hai que financialo, non? Por lo tanto, eu creo que se foi por unha vía adecuada, o que pasa é que, bueno, pois, eu creo que cada certo tempo hai que darlle unha volta ao sistema, correxir as imperfeccións que ten, introducir algúns elementos que non foron tomados en consideración, e agora é o momento, pero realmente ou non dou tempo, ou se quixo adiar, e neste momento, agora temos por un lado un sistema fiscal central ao que se fixe un lifting e un sistema de financiamento das comunidades autónomas que está aínda desde a última reforma sin tocar. E, por lo tanto, aí tamén hai algunhas disfuncións. Bueno, hai que corrixir, efectivamente. Hai que corrixir. Bueno, por rematar por unha cousa de hoxe había a sesión de control no Parlamento e defendía Feijóo a decisión do seu goberno de non acudir ao Fondo de Liquidez Autonómica, non? Dicía que así os galegos aforran creo que falaba de 20 millóns de euros, e era un xesto que lle afeaba a vicevoceira de AGE, non? Yolanda Díaz, que nisto parecía que defendía Montoro, non? E dicía que ao final teria sido mellor para os galegos acudir a esa vía extraordinaria, non? Habilitada polo Ministerio de Facenda. Bueno, tiene esta cuestión, non sei se tes claro que alguén ten a razón, ou esta guerra de cifras, como temos que entender os cidadáns? Se a señora diputada de Haga defende a Montoro, eu creo nos milagros, non? Pero, vamos, ese é un tema moi polémico, porque o presidente Feijóo
sempre fala deste asunto como botando peito. Bueno, somos solventes. Somos solventes, non precisamos desa especie de fondo aí para os, en fin, para os malos xestores, non? Malos xestores, nós podemos facelo de outra maneira. De todas formas, cousas gratis non hai, non? Entón, pois ao millor, pois isto tamén se fai sobre as costas de algúns dos funcionarios, ou, en fin, algúns que non, que se conxelaron ou non se pagaron extraordinarias e ainda non se devolveron, etc. Pero iso é a política é elixir. Se se elixe ese camiño, pois non se elixe outro. Eu personalmente penso que acudir a este fondo de liquidez non é ningún desdoro, pero el ten máis datos que a min para facer o que fai, polo tanto, supoño que o fará ben. Bueno, pois eso que dis ti, o mellor o cidadán dirá, pois algo máis a ver ao profesor Caramés. Bueno, oye, quedanos cuestións, pero temos que despedir, sabes que temos a tertulia hoxe cargada de cuestións interesantísimas tamén que comentar. En todo caso, nada, vémonos noutra ocasión, seguramente será na tertulia. Gracias, Luís, por aclararnos moitas cousas. Nada, pois un placer terte por aquí. Gracias a vos. Bueno, despedimos o profesor Luís Caramés, catedrático de Facenda Pública da Universidade de Santiago. Facemos pequena pausa, incorporamos os contertulios e empezamos xa a analizar a actualidade da xornada.